benvidos a nosa canle sobre a natureza. Hoxe teño que dicirvos que estou un pouco cansa, porque estiven a estudar todo o día o tema dos animais vertebrados. Quen será? Hola, Ancha. Ai, hola, Curro, que Hola, tal? churruscos. Que fas por aquí? Pois, que mañá temos o examen dos vertebrados, Sí, sabe? sí, eu estudei moitísimo. Ai, pois eu non estudei, Ai, non sei Curro, moi estás ben. feito un lacazán. Non. Bueno, pero non te preocupes que te podo axudar. Que che parece se vemos todo o que eu estudei? Veña, pois imos. Imos? Pois comecemos polo principio, Curro. Que son os animais vertebrados? Pois son animais pluricelulares con esqueleto interno, formado por osos e columna vertebral, que lles axuda a soster o seu corpo e así poder desplazarse. O corpo pode dividirse en cabeza, tronco e extremidades, que poden ser patas, ás ou aletas. Ademais de ter columna vertebral, os animais vertebrados poden desplazarse según o tipo de extremidades que teñan. Algúns poden ir dun sitio a outro camiñando, ou nadando, voando ou reptando. Outra preguntiña que pode caer no exame será a clasificación dos animais vertebrados. En cantos grupos podemos clasificar os animais vertebrados? Creo que ben sinxelo. Poden dividirse en 5 grupos: mamíferos, aves, peixes, réptiles e anfibios. Que fácil! Os vertebrados poden dividirse en 5 grupos: mamíferos, aves, peixes, réptiles e anfibios. Moi ben. Espero, Curro, que che gusten estes esquemas. Seguirei con outra pregunta. Agora falarei das características de cada grupo dos animais vertebrados. Cales son? Pois depende do grupo ou do que esteamos a falar. E dentro do grupo, de cada grupo, hai excepcións. Por exemplo, nos mamíferos, pois as baleas e os golfiños non teñen o corpo coberto de pelo, nin 4 patas, como a maioría dos mamíferos. Os morcegos voan e tamén son mamíferos. E de seguro que Curro non sabe que hai mamíferos que nacen de ovos. Vos sabedelo? Pois imos a descubrilo, pero continuemos describindo as características de cada grupo. Veña. Os mamíferos. Os mamíferos son animais vivíparos e as súas crías nacen directamente do corpo da nai. Aliméntanse do leite que se produce nas mamas. O seu corpo está coberto de pelo. A maioría dos mamíferos teñen 4 patas e viven na terra e respiran por pulmóns. As aves. As aves son ovíparas, é dicir, reprodúcense por medio de ovos. Teñen o corpo coberto de plumas, teñen pico e peteiro ou bico. Teñen 2 patas, 2 ás que lle permiten voar e respiran por pulmóns. Os peixes. Os peixes son tamén ovíparos. Teñen aletas que lles permiten nadar e o corpo coberto de escamas e respiran mediante branquias. Os réptiles son ovíparos, teñen o corpo coberto de escamas e algúns, como as tartarugas, posúen cuncha, respiran por pulmóns e desplázanse reptando. E por último os anfibios, que tamén son ovíparos, respiran por pulmóns, pero tamén a través da pel, que sempre ten que estar húmida, e desplázanse nadando, saltando ou reptando. Despois, cuánto estudiei. A verdade é que teño todiño ben aprendido, pero agora vou a facer un repasiño cun esquemiña, que de seguro lle vai encantar a Curro. Mira de que ben me quedou. Os animais vertebrados podemos clasificalos segundo as súas características en 5 grupos. O grupo dos mamíferos. Os mamíferos teñen 4 patas. O seu corpo está coberto de pelo. Son vivíparos e respiran por pulmóns. Outro grupo serían as aves. As aves teñen 2 ás, 2 patas e peteiro.
O seu corpo cuberto de plumas, son ovíparas e respiran por pulmóns. O grupo dos peixes. Os peixes teñen o seu corpo cuberto de escamas óseas. Teñen aletas, son ovíparos e respiran por branquias. Outro grupo sería o grupo dos réptiles. Os réptiles tamén teñen 4 patas, o seu corpo cuberto de escamas córneas. Son ovíparas e respiran por pulmóns. E por último, temos o grupo dos anfibios. Os anfibios tamén teñen 4 patas, a pel sempre húmeda, son ovíparas e respiran por pulmóns, branquias e a través da pel. E xa está. Ai, agora vou a chamar a Curro para ver se sabe o do mamífero que vos dixen antes que pon ovos. A vos podo dicírvolo, pero é ornitorrinco. Vou chamar. Mira aquí, Curro, ti sabes que hai un mamífero que nace de ovos? Sí, que va. Os mamíferos nacen de nai. No, pois hai un que se chama ornitorrinco. Ah, E mira, nace de ovos, ten o peteiro como un parrulo, repta como un réptil e mergúllase na auga. E tamén a súa pelaxe pois é como a dunha toupa. E ten o rabo plano como un castor. E sei outra cousa. Sabes cal? o que? Que a femia non ten mamas. Como que non? Como van a... Si non é mamífero, mamá. Pois non, o que che ten é unhos poros no abdome por onde bota o leite e as criaturiñas pequeniñas pois lamben o leite dai. Que cousa tan rara, de verdade. Ten moitas cousas. Eu creo que lle debemos de dicir aos nosos amigos que nos escriban e nos conten cousiñas sobre estes animais tan estranos. Eso, que investiguen un pouco, que sempre é divertido. Veña, Pois ata aquí a curiosidade. pois veña. Bueno, que tal? Ai, que ben o sei agora! Sí, a ver se vou nos a sabe. quitar un del, xa verás, un dez. Seguro que nos sae moi ben o exame. Claro que sí. Bueno, pois nada, guapis, se vos gustou este vídeo, dadelle a gústame. Eso, dadelle a gústame. E ata a próxima, guapis. Chao, churruscos.